que todos os rapaces que coñeces están educados? E os cans? Cantas horas de colexio temos cada día? O teu can precisa tempo. The shower scene, I wield the knife, the girl screams, but she sounded like a wounded hen. The camera stops, we try again. Take 19, the shower scene, the cameraman got caught between the curtains, so he blew the take. The director says to take a break. It's the second break this afternoon. Her fingers look like shriveled prunes, and she's screaming at the makeup man to get the wrinkles off her hands. Why'd I go to school to act? There's no one here but freaks and hacks. These drama queens have got me down. I wanna kill this whole damn town. Un can non é malo, precisa educación. Bobby non sempre tivo esta vida. Mira. Hola. Mira que can máis lindo temos aquí. Gústache? Sí. Sí? Pero eso é para ti. Pastel que cuidar, darlle de comer, lavalo. Sí? Gústache? Despois dun ano, a situación fíxose insostible. O colmo de todo. O can acaba de collerme os tenis. Me os acaba de morder, todos destrozados. Foi os que me regalaches o mes pasado, 100 euros. E que queres que lle faga eu? Jolines, agora sí que xa non podo máis co can, Pero que queres que lle faga eu? Es que o tema do can é unha cousa que estivemos de acordo os dous. Saliu o que eu che decía. Que che decía desde un principio? A ver, quen iba a sacar o can? Ti poderías sacalo, porque eu polas noites teño que traballar. Teño Ti podías Estou sacalo pola agotada tarde. de todo o día de traballar. Está eu vexando non. todo o día na casa? Sí, vexando, sí. A culpa non é do can. Gabi máis a súa familia tiñano que ter pensado. Un can precisa coidados, atención, tempo, educación, cariño E respeto. ou sexa, precisa da tua implicación. Cando un can está a dormir, non o toques nin o acarices. Respeta o seu descanso, podería asustarse e mordernos. Correr alrededor dun can ou perseguilo prodúcelle moita excitación, por iso pode morderche como parte do xogo. Cando un can está comendo non se lle debe molestar, pois o pode interpretar como que lle queremos roubar a comida. Se o can ten un xoguete ou obxecto que lle gusta moito, non intentes quitarllo. O can podería pensar que llo estás sacando.